A exposición dos cubos nos naceu en Ourense hai 100 anos organizada por la región chegou campo da feira de Parada do Sil, en frente do Concello. Permanecerá nesta localización ata o 13 de xullo, facendo as delicias de visitantes e veciños da zona. Para de Xil, é un concello que aposta sempre pola, pola cultura, entón, pois, evidentemente, este é unha, unha exposición que para de Sil acolleu con, con firme decisión desde o primer momento. E, supón moito, porque somos un concello moi pequeno, e isto pois evidentemente eh significou moito tanto por Enso como pa Galicia como para o galego e entonces pois para min como alcalde é un honor que este aquí en Parada de e que podamos disfrutar dela. Entonces pois aproveitando o tirón eh, que está chegando xente pois eh ben, pois teñen outra outra cousa máis que ver e facer aquí en Parada de Sil. Este percorrido por la cultura galega admite varios paseos para disfrutar dos diseños exclusivos de la revista Nos, así como la vinculación de la ciudad a la publicación centenaria o Seus Ilustres a que fichó posible este fito. Una exposición que lo que pretende es recordar, mostrar y homenajear a la generación Nos, que fue posiblemente el, el fenómeno cultural más importante que se produjo en Galicia en el siglo XX. Y bueno, además, pues lo que decía el señor alcalde, que aprovechamos que van a venir turistas, que empiezan a venir, el entorno es precioso, la temperatura muy bonita, y lo que queremos es eso, porque aunque estos personajes de la generación no serán de la ciudad, pues creemos que toda la provincia estuvo muy presente en su obra. O deseño gráfico da mostra é da autoría de Xurxo Vaca, mentres que Alberto Paz se encargou do tratamento das fotografías.